algo especial debía ter. A mí este tipo de personaxes pareceme que están marcados polo destino. A súa vida, a súa exectoria vital foi unha pura peripecia, non? Aquí na Rúa do Príncipe, a rúa en plena Rúa do Príncipe, que é a rúa máis comercial de Vigo, pois unhos pistoleiros a soldo pegáronlle 5 tiros, un pois na testa, outros polo corpo, outro no ombreiro. Que cando colles un avión para volver de África, pois sexa o avión que non cae, porque no que ibas ir cae, non? Que sufras un atentado por parte de pois dos anarquistas e que consigas sair adiante, que te persigan a tiros na posguerra por verín adiante e que sobrevivas, que te atropelle un coche na época que lle destrozou todo e que sobreviva. Desterrárono a Verín. Ali estaba desterrado, era moi amigo do mestre de escola dali, e unha noite foron a buscar unha xente xa na época despois do 36, foron a buscar unha xente que se dedicaba a pasear a xente, localizárono no propio casino, onde estaba de tertulia co seus amigos. Esta xente pois empezou a preparar as armas, empezou a decir: por fin atopamos aquí a Paz Andrade, ahora vámoslo a xusticiar e vamos a tal. Bueno, pois ese amigo del, ese mestre de escola, pois subiu o entresuelo onde estaban xogando a partida do dominó, pois o resto da xente dixo: baixade, que van a pasear a Paz Andrade. Entón, eles baixaron e interferiron, meteronse no medio, un regueiro de xente meteuse no medio entre os pistoleros e meu pai, e a meu pai sacárono por unha ventana. Eles empezaron a tiros, felizmente daquela non me feriron, pero quedaron ali os buracos na galería do casino. Cando eu, pois, xa era un mociño, iba a Madrid, con el levábame no coche, había que parar en Verín e ir a ver os buracos ali do casino. Supoño que xa non deben existir, non o sei. Non? Na posguerra hai uns telegramas tremendos que se publicaron no Faro das autoridades da época, que sin rubor ningún din que, bueno, que o único que non perdoan e que non saben como se escapou, como se salvou de que o matasen, e que é un documento arrepiante, non? Cando eu falo desas persecucións, non falamos solo das persecucións do ano 36. Cando eu estaba examinándome de reválida de sexto, xa era un mociño, en Ourense, meu pai estaba na cadea na calle do Príncipe. De maneira que, cando eu estudiaba, que estudiaba nos Escolapios de Monforte, era o único da clase que tiña o pai na cadea.